Moi bo día a todos e a todas. Un saúdo aos compañeiros e compañeras do sector do mar que hoxe nos acompañan e que son obviados por unha consellería que se asemella moito a este Parlamento, a este hemiciclo onde se vai a luz, igual que se lle vai a luz a conselleira, incapaz de entender que non só ten que retirar unha lei, sino que ten que marcharse con esa lei, porque aqueles que impoñen normas que son rexeitadas polo conxunto do sector, teñen que demostrar, porque demostraron que son incapaces para o ben xeral, na mentra así están defendendo o interese das empresas privadas. Vamos a debatir agora a retirada da Lei de Acuicultura, do anteproxecto da Lei de Acuicultura. Unha retirada que ten que ser inmediata, pero que logo reclamaremos tamén directamente a conselleira, porque non se pode consentir que se ataque o noso sector, a nosa forma tradicional de entender o mar e os nosos recursos marisqueiros e pesqueiros, que están postos en dúbida por unha consellería e os responsables políticos do Partido Popular que lle entregan o total da nosa costa ás multinacionais pesqueiras, para que ademais exploten os recursos da Unión Europea para acabar coa nosa riqueza. Simplemente polas portas giratorias, simplemente polos intereses ocultos que levan ao Partido Popular a ir contra os seus sectores productivos. Non se pode entender neste país unha lei que implica tres graves problemas. O primeiro é a ocupación do mar, unha lei que permite que se ocupe o 100% da lámina de auga deste país, incluso da costa, por multinacionais que veñen a explotar os nosos recursos, deixando despois un ermo incapaz de xenerar ningún tipo de riqueza, nin marítima, nin marisqueira. Como se pode decir que igual o trato que van a ter as cofradías ou as mariscadoras no acceso a unha multinacional, cando a propia lei di que será por publicidade, equidade, propaganda, e resulta que a Xunta cede competencias á Unión Europea e lle manda un escrito á Unión Europea dicindo que cando se fale de acuicultura están dispostos a que se sometan as autorizacións mediante o método de subasta. Que cofradía, que agrupación de mariscadores pode competir cunha multinacional polo método de subasta para explotar un territorio? Absolutamente ninguna. Non se poden tratar igual cousas que non son iguais, e non é igual unha multinacional que unha agrupación de mariscadoras. Por lo tanto, privatiza o noso mar e pon contra as cordas un sector que xenera 2,8% do produto interior bruto do noso país. Pero se iso non fora pouco, é un ataque directo contra o noso medio ambiente, unha barbaridade en términos medioambientais que non podemos consentir, que conxugada co TTIP que están aprobando en Europa, significa que en noso país se poden poñer explotacións acuícolas que o que fagan é poñer a producir peixes non só exóxenos, non só de fora de aquí, sino tratados xenéticamente. Que significa que nas nosas rías se enchan de peixes tratados xenéticamente? Que vai a pasar cando existan fugas deses peixes? Como van a interactuar co resto de especies do noso país? Como vai a ser posible que as nosas rías aguanten os insumos, os desperdicios, pero tamén, como non, os antibióticos que xeneran estas plantas? Pois moi fácil, deixando sin ningún tipo de capacidade de sobrevivir as nosas rías. Por lo tanto, é un problema medioambiental, pero tamén un problema económico. Que vai a pasar coas cidades da nosa costa, o mismo que pasou no interior, que quedarán desertas, porque cando na nosa costa non se poda vivir do que produce, sino que as empresas multinacionais sean as que exploten as nosas costas para gastar o seu dinheiro en outros lados, e non en Galicia, tampouco os nosos sectores podrán vivir, nin a hostelería, nin o comercio, ningún dos sectores da nosa costa, porque a maior riqueza que temos na costa será explotada por empresas multinacionais. Por tanto, nós non podemos compartir esta situación. E llevamos a preguntar directamente a conselleira por que ocultaba as cousas, por que tiña preparado un programa de acabar con o noso modelo productivo sin decir nada, por que cando se publicou a Estrategia Galega de Acuicultura se falaba que despois da lei se iba a aprobar a reforma das cofradías, e despois da reforma das cofradías tamén a redefinición das funcións internas de agrupacións de mariscadores. De que estamos a falar? Estamos a falar da reconversión definitiva. Estamos a falar de acabar con o noso modelo do mar. Por que son tantos os ataques ao noso sector mariñeiro? Por que se ataca o xeito? Por que se ataca o cerco? Por que se atacan as cuotas? Por que se ataca o marisqueo? Se ataca porque estamos falando dunha batalla por ocupar o espacio. E o Partido Popular decidiu entregarlle ese espacio aos multinacionais e expulsar os nosos traballadores, as nosas empresas, as nosas mariscadoras, porque o que quere o Partido Popular é entregarlle o noso mar a aqueles que teñen máis capacidade económica. Estamos falando de capitalismo puro e duro, capitalismo, aglomeración de capital en poucas mans. Non lle interesa ao Partido Popular un modelo que reparte os beneficios entre milleiros de persoas no país. Queren que esos beneficios vayan a 4 ou 5 mans, e se pode ser despois que esas 4 ou 5 mans llegarán tan ás portas giratorias ou a financiación ao Partido Popular acostumbrado aos hombres e a corrupción. Por tanto, hoxe non lle vamos a pedir un debate semántico, non falamos de paralizar ou retirar, decimos retirada absoluta desta norma, negociación co sector, e que dunha vez por todas neste país, cando se fala de sectores productivos, echan estes o
os que deciden. Non pode ser que 4 burócratas reunidos en Andalucía, con lobby acuícola, poñan encima da mesa un proxecto de lei para Galicia. Quen ten que facer ese proxecto é o sector, e únicamente o sector. E ninguén pode impor unha lei que vai en contra dos nosos intereses e que significa, como xa dixen, a morte. Hoxe é o enterro da sardiña. Non enterren os nosos sectores productivos do mar. Mais nada, moitas gracias. Gracias, señor Fajardo.